Eu entendí que alguén procesaba de que isto hai que buscarlle unha saída. E eu tamén entendo, como alcalde, que isto non é un problema solo dos aserradores de madeira, dos que promovedes esta reunión, non é solo unha cuestión vosa, porque afecta aos propietarios de montes. Eu fui durante un tempo presidente da Asociación Forestal de Galicia e estou síntome vinculado co sector, con todo o que está facendo, e sei que sin industria de transformación inicial da madeira, da primeira transformación, como sodes vos, pues realmente no monte non temos futuro ningún. E o monte no noso concello e tamén na comarca é un dos sectores máis importantes. Por iso digo que este problema non é só un problema noso, creo que é un problema de todos os propietarios forestais. Aquí hai comunidades de montes, además coincide que a Asociación Forestal de Galicia ten unha das súas sedes na parroquia de Xilfa, aquí en Pontareas, para buscar entre todos, eu ofrezco-me como alcalde, e supongo que outros muitos alcaldes se podrán sumar da comarca, conjuntamente coa asociación, con Fearmaga, e tamén pois que tome a súa decisión os propietarios, neste caso de representación das comunidades de montes e propietarios, que aquí a asociación máis representativa e a Asociación Forestal de Galicia, para, entre as tres partes, constituirse nun órgano que demande diante da administración da Xunta as explicacións que son necesarias e está constantemente cada día hasta que le demos unha saída a isto.